xente dende o principio quería que nos equiparáramos, o sea, o obxectivo sempre foi claro, non? Que era ser iguais salariales, socialmente, que as compañeiras. Que se non conseguíamos polas boas, é dicir, mediante a negociación, acadar o acordo, que tiñamos claro que a consecuencia lógica iba a ser o conflicto coa empresa. Nos fixemos o traballo de concienciar un pouco a xente, pero a xente nos respondeu de maneira maravillosa, entón eso, claro, para nos foi pois, o empuxón, non? Para ir adiante con isto. Unha forca indefinida, ti comenzas, pero non sabes cando vai rematar, entón é difícil manter pois, o ánimo arriba, a determinación, pero é certo que o tema das redes sociais, o que a xente nos apoiou na rúa, foi moi importante para que a xente non perdese ese ánimo, non? De pelexar ata o final. A prensa non nos facía caso, non saíamos en ningún lado, levábamos 5 días nas portas das tendas montando aí o pifostio, era como se non pasara nada. A xente viña, nos viña coa pancarta, viña a preguntar se teníamos incluso para firmar, bueno, desexándonos sorte no conflicto, que todo se solucionase. A min o que máis medo me deu ao principio foi eso, que a xente se frustrara, que vera que a cousa non iba pa diante e que aí non, que tiveran ese medo de decir, mira, igual é mellor parar ou o que sexa, non? E no final aguantaron todas, é genial, a verdade. Tivemos medo, porque a verdade, a primeira vez, a primeira folga, e as compañeiras oderon todo. Que aunque chovera, estábamos ali delante das tendas, berrando, eso foi moi bonito, a verdade. Xa levábamos 5 días, sí que conseguimos esta reunión en Santiago que durou como 7 horas, e sí que acercamos moito o tema social en tema de melloras de o que foi a lactancia, as vacacións e todos estos temas, pero no tema dos cartos, cando xa levábamos as 8 horas da reunión, foi cando puxeron os 10 euros en riba da mesa e foi como aquí nos levantamos, non? E logo sí que 3 días despois foi cando tivemos a segunda reunión, e aí sí que xa é como que sí que se deron conta e foron conscientes de que isto non se iba a parar se non conseguíamos o obxectivo, entón aí foi cando a empresa cedeu, e sí que acadamos o obxectivo principal, que era o tema económico, xa que o tema social estaba xa un pouco xa cerrado na anterior reunión do día 31. Vernos tan unidas, pois foi o mellor de todo, xa non o que acadamos, que foi o que queríamos, senón a unión. O obxectivo final conseguiuse, que era equipararnos con Coruña a nivel social e salarial, e para min foi todo pois, como tiña que ser, é dicir, moi satisfactorio. Hubo como tres puntos, non? Que foi a unidade da plantilla, o comité, que fóramos un comité único e que tiñamos dende o principio moi claro que queríamos, e o sindicato, que foi o apoio máximo que tivemos e que por moito que nos veamos unha injusticia, digamos, veña, vamos a folga, tal, non sei que, pois non o poderíamos facer sen ter pois detrás unha infraestructura, non? Un apoio, asesores, en todo, o sea, realmente o peso do sindicato foi vital para poder conseguir todas as melloras. Pois ter o sindicato, unha organización detrás que teña valentía de levar un conflicto destas características adiante, é dicir, poñendo todos os recursos, poñendo todo o seu tempo, todas as súas ganas para sacar isto adiante, que ao final foi o que nos deu a victoria, non? É dicir, a forza do comité, que tamén é a forza das plantillas, non? Que tiveron a valentía de pechar as tendas durante 9 días, bueno, toda a infraestructura da CIGA, non? Que estivo aí poñendo todos os recursos para que isto saía adiante. Entón, a verdad que eso sí que, a ver, nos dá orgullo, non? Habelo conseguido, máis orgullo nos daría que se proclamase, que o fixera moita xente, non? Que a xente nos tomara un pouco aí como exemplo, non? No sentido de que se queres, podes, e que as cousas se consiguen, non? Costa, traballo, porque non foi fácil, pero que se pode conseguir.